Pois seguimos aquí hoxe en Todo Fútbol, como todos os luns, hoxe con unha atención especial ao fútbol e máis en concreto, como non, ao Deportivo, que xa entra agora sí na recta final da competición. Esta pasada fin de semana perdía en casa 2-3 ante o Granada, queda situado aí na zona media da clasificación 13º con un total de 53 puntos, pero o importante é que o equipo pois consigue ese primeiro obxectivo que é a permanencia. Tempo teremos xa para abordar empresas maiores. E como todos os luns, tamén temos de convidado aquí en Radio Culleredo ao noso adestrador de confianza, ao expresidente do Comité Galego de Adestradores, don Fernando Blanco. Que tal? Bos días. Hola, bo día. Que tal? Bueno, pois nada, hoxe temos que falar do Deportivo, pero non de unha victoria. Perdía en casa ante a súa afición en Riazor por 2-3 ante un Granada, eso sí, que necesitaba puntuar, pois xógase os postos de playoff. Sí, a verdade é que, bueno, xa levamos falando durante todos estes luns de que o Depor estaba aí nun territorio de ninguén e que iba a ser complicado afrontar os partidos que lle restaban de campeonato, ¿no? Entonces, pues bueno, un deles concretamente, pois o último foi o Granada, que viña disposto a gañar en Riazor, como así foi, porque, bueno, se está xogando moito para tratar de meterse no playoff de ascenso. Foi un equipo que foi feito para eso, para ascender. De feito, era un caso un pouco raro que as jornadas que faltaban cesasen ao adestrador a esquivar e ficharan a Pacheta, que precisamente debutaba en Riazor, cando faltan tan poucos partidos para finalizar a Liga. E a verdade é que de momento saiu ben, porque todas as crónicas de Granada e todo falaban de Pachetazo en Riazor, o sea que a verdade é que falando do partido, foi un partido malo, porque agora o que trata por parte do adestrador, do Casizán, é dar minutos a xente, pois bueno, que xogou pouco durante a Liga. Entonces se lle puxo moi difícil xa de cara ao encontro, porque hai que ter visto, vamos, a xente que veu o partido, que non iba nin transcurrida media hora de partido, e o Depor iba perdendo na casa 0-2. Entonces, bueno, a cousa se lle complicou. Sí que é verdade que o que estamos falando, que xogadores que habitualmente non están nas alineacións de inicio dos Casizán, se notou moito esa ausencia de partidos, están nunha baixa forma, eu penso que tremenda, e non resolveron nada. É unha mágoa que xogándose aquí como se xogaba en Riazor e ante 1.000 espectadores, 20.000, e con o Día das Peñas, un ambiente espectacular, o estreo da nova camiseta, e que decepcionasen desa forma ao público, non? A verdade é que sí, nunca gusta perder, e menos diante da propia afición, pero como ti nos comentabas, a verdade é que sí que chama a atención en un día de máis tan especial, nova camiseta, e se celebra estes días tamén ese 25 aniversario da consecución do título de Liga. Pois a verdade que o equipo coruñés non fora quen de deixar unha mellor imaxe diante da súa propia afición, pero bueno, quedaba a segunda parte na que o equipo lóxicamente tiña que mellorar. De feito, dicía, unha vez rematado o partido, o propio adestrador, que o Granada recoñecía, non, que foi mellor durante a primeira metade. Sí, a verdade é que, bueno, Óscar Gilsán, vendo como se estaba complicando o partido, pois, bueno, o que foi no inicio da segunda parte, xa no minuto 46, que non é habitual en él, porque sempre espera a partir dos 70 para facer os cambios, xa non lle quedou outra que meter a Patiño, que, bueno, para que a xente o vira e que tanto reclaman, e a Hugo Rama, que os cambiou por Fulo e Soriano, para ver se era capaz de engancharse ao partido, como así foi, despois de ir perdendo o descanso por 0-2. A verdade é que Barbero lle fai un roubo ao
Parveiro Mariño do Granada, que Parveiro había sido tamén outro dos cambios que fixo Óscar no minuto 70 aproximadamente, meteu 2-1, pero sin embargo lle durou moi pouco ese resultado. Aí penso que para min estuvo a clave, ¿no? Porque ao minuto seguinte, nunha xogada do Granada, Trigueros meteu un 3, e a verdade é que xa despois, pues, bueno, foi no desconto que non había salido de inicio Jeremai, sin embargo, pues bueno, lle deu uns minutos, saleu a partir do 75, provocou un penalti, marcou o penalti ao Panenka, e bueno, maquillou un pouco o resultado dese final de 2-3, pero que en ningún momento o Depor se veu superior ao Granada, non? Penso que están ahora mismo pois esperando as vacacións, non hai intensidade, non hai nada, e bueno, en favor do Deportivo sí que hai que decir tamén que penso que foi o que desequilibrou un pouco todo, no? Que aos minutos iniciais, antes, incluso co marcador 0-0, lle fan un penalti a Villares que o árbitro non quiso pitar, porque era un penalti clarísimo, dice que quizás falta de picardía de Villares que se hubiera tirado ao suelo, que non se tirou, non pitou, e a continuación desa xogada foi cando o Granada marcou 0-1. Que aí é unha cousa que vimos falando todos os luz en Radio Cullerero, que este equipo tamén lle falta picardía, non? Son un equipo moi inocente, incluso, pues bueno, ese penalti non chegou, creo que nin ir ao monitor para revisalo, si que o estuveron mirando e parece que non era moi. Ahora, como hai pouco agarrón, moito agarrón, penaltito, e non pitou nada. Eso foi o que, ao final, puso o marcador de cara ao Granada. Sí, dicía o propio Óscar Gil Sanz tamén a este respecto que quizáis o Granada foi un dos mellores equipos que pasou esta tempada polo estadio de Riazor. Está vostede de acordo con esa afirmación? Bueno, penso que para mí, desde logo, hubo equipos, creo que mellores. Sí que é verdade que bueno, aquí a mí me gustou moito o Mirandés, hubo equipos que xogaron, xa digo, moi ben, pero o que pasa que, claro, que che metan 3 goles na túa propia casa, pois non gusta moito, no? Pero sí que é verdade que hai outros equipos que han demostrado máis cousas, e que por parte de Pacheta dice que todavía se están acoplando, que era o primer partido, pero, bueno, non estuvo mal, estuvo a un gran rendimiento, pero por aquí pasaron equipos, creo que moi bons para a min, desde logo, para a miña modesta opinión, non me pareceu o mellor, non? Sí que é verdade que, como decía antes, se lle puso o marcador en ventaxa moi pronto, eso, pois claro, se dá unha facilidade tremenda para levar o equipo a donde ti queres, pero sí que, ademais, teño que decir que, claro, lle ofrece moita facilidade, o non ser esa alineación habitual que ten o Deportivo, para xogar os partidos de Riazor, e con tanto suplente lle puxo as cousas de cara ao Granada, no? Pero penso que para min, desde logo, se me dicen un partido, penso que o Mirandés foi dos que máis me gustou aquí na casa, pero bueno, non está mal para o Granada. Tiña unha motivación extra porque quere meterse no playoff, quedan 2 partidos, e por eso ficharon a Pacheta, para ver si o consigue. Pois esta fin de semana me chegaba esa derrota en casa, agora verá que esquencelo o partido, pensar xa na seguinte xornada. Por certo, estaba aquí mirando o calendario, o seguinte rival é que vai a ser o Zaragoza ali no seu campo, un Zaragoza que está aí abaixo flirteando tamén cos postos de descenso, por tanto, seguramente non querrá perder no seu campo. Sí, ahora os partidos que lle quedan ao Depor, porque esperaba que ao mellor os 2 últimos, sobre todo Zaragoza e Elche, xa foran para o Depor, no sentido de que ningún se xogara nada, pero non é así, o sea, nin vai a ser, no sentido de que o Zaragoza
está aí pensando por non descender, se está xogando moito, non contaba seguramente de perder ayer co Oviedo, que perdeu 1-0 Zaragoza nos últimos minutos, despois lle queda o Elche, que é outro dos, neste caso non é para descender, sino para ascender, que vai de segundo na pelea precisamente co Oviedo, e que non contaba de perder este fin de semana. Tamén se lle complicou o partido, despois de gañando 0-1 en Huesca, nos últimos minutos perdeu 2-1, é o último rival que vai a vir aquí a Riazor para finalizar a Liga. Si ben ascendido, pues bueno, será un rival lógicamente máis asequible, pero para min que o Depor, eu xa o dixen máis medios, que dos partidos que quedan non agora dos dous, sino dos tres que lle quedan que non ganaba ningún. Están xa con probatura, xente que non xoga, non se mete o pé, e así é difícil gañar. Entonces penso que vai perder en Zaragoza, vai perder aquí en Riazor co Elche. Bueno, por lo tanto, un Deportivo entón que vai a despedir esta tempada, si se cumpren estes vaticinios sin sumar máis puntos, bueno, menos mal que xa conseguía fai varias semanas esa permanencia, e agora xa imagino que, como nos comentas, pois eso, probando xogadores de cara ao futuro, pensando xa na seguinte tempada, non? Sí, ahora o que ten que facer é planificar a próxima liga, ver que xogadores van a ser baixas. Me imagino que estarán tamén sondeando o mercado para as altas que lle fan falta, porque o equipo xa se veu este ano que ten moitas carencias, bueno, que están facendo ahora, como o Fabril estaba inmerso no playoff, darlle minutos a esta xente que non xogaba, como falamos antes, habitualmente, como son o caso de Barbero, que xoga menos, o caso de Hugo Rama, o caso de Diego Gómez, que saleu de titular, e o mismo Escudero, que estuvo tanto tempo lesionado, e o porteiro Parreño, que levaba 8 meses sin xogar, sin estar lesionado, que eso sí que ten mérito. Bueno, pues nada, quedamos pendentes destas últimas xornadas de Liga. Non podemos celebrar a victoria da xornada, pero sí que podemos celebrar unha data moi especial. O comentábamos antes a micrófono pechado, non? Hoxe se celebra ese 25 aniversario da consecución do título de Liga por parte do Deportivo. Ademais, bueno, unha data especial, sobre todo, como dicíamos tamén antes, que se celebrou, non? Con esa nova camiseta conmemorativa. Sí, a verdade é que, bueno, ainda que pasaron moitos anos, concretamente 25, sí que é un motivo para recordar, ¿no? Porque unha cidade tan pequena como a Coruña, pois que sexa unha das que quedou campeón de Liga, que me parece que, non sei se son 8 gaña, cidades grandes, pois bueno, sí que están dando moita importancia, con unha exposición que se fixo no Parrote, e presentación da camiseta con Donato, o partido que se xogou xa con esa camiseta dorada que está a venta na Deportienda como recordo, unha serie de actos que vai haber durante toda esta semana para recordar esa fecha tan señalada, que, bueno, pois moita xente, desde logo, desta afición do Depor, que é moi xoven, non o viviu, pero polo menos que vexan pois moitos reportaxes, o partido que se vai a dar en distintos medios locales. Entonces, pues bueno, que a xente está, digamos, de menores de 25 anos e menos, pues que teñan ese recordo e que sepan do que foi ese triunfo para a Coruña, ¿no? O sea que quero tamén aproveitar, antes de digamos, despedirnos, para felicitar, que creo que tamén ascendeu o Almeiras, é unha cousa importante para o Concello de Culleredo, así como os equipos que están en fases de ascenso e tal, pero bueno, que o Almeiras, que xa o conseguiu, pois polo menos que darlle esa miña enhoraboa, que sea un paso adiante para seguir crecendo un club como que está traballando moi ben e que leva aí tantos anos, desde o fútbol base ao fútbol sénior.
Pois a verdade é que sí, xa o comentábamos esta mañá no primeiro avance, un Almeiras que ascende directamente a esa segunda autonómica e un Sporting Burgo que remataba empatado a puntos e que xogará agora a promoción de ascenso, polo tanto poderían ser dous equipos do noso concello os que ascenderan este ano de categoría, esperemos que así sexa. Falando agora de primeira división, pois bueno, análisis tamén das últimas xornadas, por exemplo, o Barcelona celebrou o título de Liga, non pudo ser con victoria, perdía en casa en ese partido que disputaba fronte ao Villarreal 2-3, o Madrid gañaba, pero claro, xa tarde para recuperar eses puntos perdidos ao longo da tempada e sobre todo, pues bueno, con atención especial, xa que temos aquí unha peña madridista, San Miguel de Culleredo, imagino que este ano pois o querrán esquecer canto antes que remate e xa tamén neste caso pensar na seguinte tempada. Sí, bueno, o tema Madrid, pois a verdade é que colleu a un Barça este ano en plena forma, e se lle foi pouco a pouco escapando con un Rafinha e un Lamil en unha forma tremenda, e ao final sí que hai que recoñecer que tuvo pois moitas lesións, o Madrid prácticamente quedou sin xogadores na liña defensiva, tuvo que subir chavales do Castilla e a verdad que se lle complicou moito a plantilla, ¿no? Entonces, pues bueno, ayer lle pasou un pouco como a Granada en Riazor, se lle puxo de cara o partido en Sevilla por aquelo de que lle expulsaron a un xogador do Sevilla por un agarrón a Mbappé. Entonces eso, pues bueno, lle facilitou moito as cousas e despois en poucos minutos tamén o Sevilla quedou con 9 por outra expulsión, e eso pois lle puxo as cousas máis claras para o Madrid, e ao final foi capaz de conseguir eses puntos, polo menos que leve unha salida dulce o Ancelotti antes de marchar para Brasil e quedar ben con a afición, ¿no? Pero creo que ahora mismo está máis pendiente do Mundialito de Clubs, ao cal tamén acompañará o Atlético de Madrid a ese Mundialito, é o que está preparando. Lle queda ahora o partido ca Real Sociedad para despedirse do Bernabéu. Creo que xa ahora todo está posto en ver quen, si xa o Mundialito vai Xavi como adestrador, que me imagino que así será, ver fichajes, que xa está facendo fichajes de cara a temporada que ven. Esta liga creo que xa unha vez entregada a Copa onte ao Barça en Montjuïc, creo que xa aí o único que ten que facer é cubrir o expediente, como digo, contra a Real Sociedad o próximo sábado ás 4:15, sabe que ese segundo puesto xa non o vai a perder, e pensar no ano que ven igual que o Deportivo. Bueno, pues ainda o Madrid en ese Mundialito de Clubes ten a oportunidade de despedir polo menos con un mellor sabor de boca esta temporada con esas derrotas tanto na Liga como tamén na Copa. Fernando, antes de despedirnos, se parece, tamén podemos facer un pequeno balance ou polo menos comentar que o Deportivo, o equipo de categoría juvenil, vencía ao Tenerife 2-1 e se sitúa entre os 4 mellores equipos a nivel nacional, xunto con Madrid, Valencia e Betis, que serán os que se disputen o título en Ponferrada. Imagino que tamén unha boa nova, porque eso significa que veñen xogadores por detrás e que polo menos hai canteira, a ver se despois se aproveita para o primeiro equipo no futuro. Sí, penso que, bueno, xan ahora con unha boa, digamos, camada de xogadores, tanto no Fabril como no Deportivo Juvenil. O Fabril non foi capaz de superar a primeira fase de ascenso no playoff, porque perdeu co UCAM Murcia 3-1, pero sin embargo o que a nivel de juvenis traía unha renta moi importante de Tenerife. Pudo probar outros xogadores, Miguel Figueira, o adestrador do Deportivo, están destacando aí xogadores para que de feito xa varios deles están
xogando co Fabril, este semana concreto non lle levou moitos por o tema de que se estaban xogando a playoff, pero que xa están alternando co equipo do Fabril, o sea que aí están saindo xogadores, o que pasa que todos, claro, non teñen cabida na primeira plantilla, pero penso que van a facer un bo papel. O miércoles o sorteo na Federación Española de Fútbol, a fase final con eses equipos que ti mencionaches ahora, se vai xogar do 28, me parece que é o 30 en Ponferrada, o sea que moita xente da Coruña se vai a desplazar a ver eses partidos. Vamos a ver quen é o que lle toca de esos no primeiro, pero parece que eles queren o Real Madrid. Vamos a ver se hai sorte, se toca o Real Madrid o eliminan e se meten na final do torneo para quedar campeóns de España, como xa conseguiron en 2 ocasións o juvenil do Deportivo. Pois con moita ilusión que nos propician estes equipos das categorías base do equipo coruñés, e sobre todo pois quedamos pendentes, como dicías, ali en Ponferrada, non queda demasiado lonxe, polo tanto os aficionados, os integrantes das diferentes peñas sí que teñen unha boa ocasión para desplazarse e animar ao equipo juvenil. Sí, eu penso que sí. Onte xa en Riazor había 1000 e pico de personas vendo os cativos, eso que trae un resultado, como digo, que bastante favorable ao haber marcado 6 goles en Tenerife. Non era un resultado que estuvera apretado, que moita xente se desanimou por eso para ir a Riazor, pero bueno, xa o aliciente de deixalos xogar en Riazor, pensando xa, preparando para esa fase final en Ponferrada, creo que os chavales van a ir suficientemente preparados, a ver se ve que se están con moral cando xa de inicio renuncian a os dous que decías que eran Valencia e Betis e queren xogar contra o Real Madrid, o sea, que os grandes canto antes mellor. Exactamente. Pois Fernando Blanco, como sempre, moitísimas gracias hoxe por atender a chamada de Radio Culleredo e analizar esa actualidade do deporte centrada fundamentalmente no fútbol e, lóxicamente, no deportivo. Quedamos pendentes de novo, a semana que ven falamos de novo e nos contas moitas cousas máis, de acordo? De acordo, pois nada, unha aperta. Igualmente, un saúdo.